gracias. Aquí estamos todos os compañeiros con representación, cada un dos grupos con representación municipal, e pouco máis que decir que estamos coas víctimas, que nos sentimos tristes. Eu penso que hoxe se notou que a cidadanía está en contra do terrorismo, que cada vez se percibe máis que España en ese sentido está máis unida para pelear contra esta lacra, e desde Ourense, na medida do que podemos, mandarlle un abrazo moi forte ás familias das víctimas e moito ánimo ao pobo catalán e, por suposto, os veciños dos lugares onde houve os atentados. Igualmente condenar a barbarie que foi e que nos haxe tocado, bueno, en este caso nós, o noso país, e que esperemos que non se repita e acabar con esa lacra que parece que é interminable, non? E que se repite periódicamente. Simplemente manifestar o noso apoio con todo o pobo catalán e con a cidade de Barcelona e que esperemos que non se repita máis. Son uns feitos lamentables, como todo o mundo di e como todo o mundo sabe. Tiñamos a intuición de que en calquer momento nos podía tocar a nós, aos españoles. Lamentablemente foi o caso. Mais alá deso, eu penso que todas as forzas sociais, os diferentes partidos, temos que estar unidos en contra do terrorismo e a nosa vida ten que continuar. É unha lacra do noso tempo, pero non podemos doblegar ante quen pretenden alterar a vida normal dos cidadáns de calquer parte do mundo. Abatidas e solidarizámonos coa cidade de Barcelona. Queremos poñer en valor o traballo das forzas de seguridade, que creemos que actuaron ben e actuaron rápido, e ademais queremos dar os parabéns para todas as cidadáns de Barcelona que actuaron en todo momento moi á altura, axudando as feridas, facendo que dende as autoridades se lles pedía que fixeran, logo abarrotando os hospitais para a donación de sangue. Creemos que estas son as mostras de que a humanidade temos esperanza se somos quen de vivir en comunidade, de ser así de boas e generosas en todo momento. E iso é un pouco o raio de esperanza dun día tan terrible, tan tráxico como de onte.